2,4 millóns de euros. Esa é a cantidade que a Deputación de Pontevedra repartirá a través do Plan Ágora, unha liña de axudas destinada a financiar actuacións cos que gañar espazos públicos nos concellos de menos de 50.000 habitantes. Este proxecto agora eu creo que é moi potente porque vai de novo a dedicar recursos para que os concellos poidan seguir sumándose a este modelo de mobilidade alternativa e amable e teñan recursos para poder facelo en un tempo moi corto. As subvencións estarán divididas en dous eixos, por unha banda a redacción de proxectos e por outra a execución das obras. Primeiro eixo, vamos a dar unha subvención de ata un 90% do custe dos proxectos, ata un 90%, é dicir, prácticamente a totalidade, e cunha subvención máxima de 50.000 euros por cada concello. E o eixo 2, temos o eixo 2, que é para obras, concretamente, e ten unha subvención máxima dun 20% da obra e unha subvención máxima dos 100.000 euros. Non todos os concellos de menos de 50.000 habitantes poderán optar a estas axudas. Un dos requisitos será incrementar como mínimo un 50% do espazo peonil. Como requisito para tanto para a redacción dos proxectos do eixo 1 como a execución de obras do eixo 2 é que como mínimo hai que incrementar un 50% o espacio peonil para as persoas. É dicir, hai que gañar espacio para as persoas. Non nos vale que teño unha plaza aquí que xa tiña, teño mal, quero arranxala e pois agora con isto de Ágora me apunto e financio isto. Non, hai que ir dando pasos. Lembrade que o obxectivo de Ágora é no 2023 poder decir que temos, se antes tiñamos estes X metros cuadrados para as persoas, nos concellos Ágora, agora temos o doble ou o triple ou o que consigamos. As axudas serán aprobadas este mesmo venres en Xunta de Goberno.